50 anos de aposta pola raza rubia galega. A Cruga celebrou hoxe este aniversario rodeado de gandeiros e representantes das institucións públicas. A cita congregou a centos de persoas vinculadas a esta raza de vacún que xa é patrimonio dos galegos. É un día de reconocer o traballo, sobre todo os gandeiros, do traballo que levan feito durante tantos anos e merecen este día de festa para eles. A vaca rubia galega é unha raza pioneira presente principalmente en Lugo, onde se atopa máis do 70% das cabezas inscritas. Cada vez son máis as persoas que se animan a crialas. É unha raza que é moi de fácil manexo, e non de moito traballo. Bueno, estamos contentos con ela. A hora de seleccionar a raza, non sabes, confías en que sexan todos cunha genética, vamos, que vai ben e tal. Eso basicamente, e logo tamén se axudan pois que si hai as novillas de mellor calidade. Fai pouco empezamos con ela, por aí 2 anos. E por que decidiron empezar con ela? Porque penso que será mellor telas a rubia gallega que as outras. Creo que dá máis diñeiro. Pero tamén hai quen o leva no sangue. De toda a vida, vaca rubia. Tuveron aos meus pais e despois, bueno, seguimos coa rubia nós. Estou sempre na casa, estou contento con elas. O traballo da Cruga permitiu a cría de reses xenéticamente melloradas e, ao mesmo tempo, traspasar as fronteiras do Estado. A Deputación de Lugo estivo presente na cita na súa aposta por esta raza que é visible a través do Centro de Recría Galloso Castro e un acordo económico, pero hai máis. Estánse recreando prácticamente cada ano máis de 150 novillas na granja Galloso Castro e este ano unha vez que a granja experimental de leite este funcionando, o que temos pensado é modificar a bella unidade de leite para que podan entrar ali as novillas de rubia galega. Representantes do Ministerio de Agricultura, Gandería e Pesca e da Consellería de Medio Rural tamén apoiaron a Cruga neste aniversario. Tamén estiveron presentes alcaldes de concellos do rural lucense. O Concello de Pol ten unha parte moi importante destinada ao que é a produción da leite, pero tamén ten unha parte destinada á carne. Eu creo que son 2 motores para a nosa economía. A gandería é unha oportunidade para revivir os concellos despoboados. Hai que reverter esta tendencia, hai que facer que a xente volva ao campo e que o campo sexa un lugar atractivo para vivir nel, que creo que se pode vivir e ben no campo. Volva a haber outra vez un incremento de instalacións que potencian neste caso a vaca rubia galega. É importante seguir asentando instalacións delas. No acto proxectouse tamén un promocional realizado pola Fundación TIC que percorre a historia desta asociación e pese a que aínda queda moito traballo por diante, estes 50 anos xa deron para moito.